Ourense e Celanova serán os días 23, 24 e 25 as sedes do Congreso Internacional de Galicia e Norte de Portugal de Formación para o Traballo, unha cita que reunirá máis de 100 investigadores, estudantes, docentes e profesionais no campo do estudo. O Congreso vai abordar a orientación e a formación para o traballo e en esta ocasión vamos a centrarnos en mantras para a formación e a orientación no mundo do traballo en relación ao emprego e tamén a interseccionalidade social, personal e tecnolóxica. A cuestión nuclear para nós é abordar sempre como impactan a formación e a orientación nas distintas realidades que hai no mundo do emprego, no mundo laboral. Estos 3 días van a ser 2 en Ourense, un en Celanova íntegramente, polo tanto o Congreso vai a abrir en Ourense, vai a pechar en Celanova e bueno, vamos a reunirnos galegos e portugueses e tamén persoas do resto do Estado e de outros países para abordar estas temáticas en profundidade co fin de aportar coñecemento novo a estas cuestións, non solamente no mundo académico, sino tamén no mundo das organizacións e tamén no mundo da política e da cidadanía en xeral. Os congresos internacionais de formación laboral levan 2 décadas desenvolvéndose e son resultado do traballo conxunto entre os servizos públicos de emprego e formación do norte de Portugal e Galicia e as universidades de Porto e Santiago de Compostela. As xornadas de formación para o traballo anteriores sempre destacaron o dinamismo dunha comunidade de posta en común e reflexión sobre temáticas polifacéticas que en cada momento organizan de forma inestable a formación, o traballo e a orientación.